respecto á habilidade de pedir axuda, si quero salientar que, sobre todo, si temos crianzas ou adolescentes preto de nós, o feito de valorar como unha boa habilidade isto de pedir axuda vailles tamén a eles a favorecer a esas crianzas, a esas adolescentes, vailles favorecer que tamén contemplen esa posibilidade e que cando nalgún momento das súas vidas pois vexan que non poden por si mesmos saír dunha situación ou non saben como resolvela, bueno, pois que saiban que, ademais de poder contar con nós, cando nós non demos chegado a ese nivel de demanda que podan pedirnos, pois que saiban que hai outra xente que por coñecementos ou por experiencia ou por profesión lles pode axudar. E que é algo normal e que non significa, insisto, non ten nada que ver coa debilidade ou vernos vulnerables ou que outros asuman as responsabilidades que lle corresponden a cada quen. Entón, tamén é moi importante que as crianzas e a xente nova saiba que pedir axuda é unha boa habilidade social. Veña, grazas.